Os drons converteranse nun elemento máis da paisaxe das praias de Sanxenxo durante o verán. O concello manterá un control exhaustivo e en tempo real dos seus 17 areais con bandeira azul para regular a ocupación e garantir a seguridade sanitaria. Los drones van a empezar a partir de las 11, 12 de la mañana, porque pueden hacer un vuelo o dos por la mañana y otro vuelo o dos por la tarde, porque con que pasen una vez tampoco tienen que estar constantemente. Ahora estamos aquí y no es necesario estar aquí otra vez dentro de media hora. Yo creo que aquí hasta la tarde no hay que estar. Hoy, en un sábado ou un viernes ou un domingo muy concurrido, harán más vuelos seguramente. Pero en cualquier caso, quien los decide es la policía local, ¿no? A policía local será encargada de pilotar estes drons empregando os datos para regular o acceso ás praias dos usuarios. Ademais, a información estará disponible na web playasdesanxenxo.org. Mañana pondremos en funcionamiento la página web en concellosanxenxo.es, que llevará una redirección a playasdesanxenxo.org, y ahí podrán ver los bañistas, los que quieran acercarse a los 17 arenales de Sanxenxo, el estado actual de las playas, la temperatura y el aforo al momento, además de ver una imagen a tiempo real de la propia playa. A aposta do Concello por este sistema é decidida. De feito, non desbotan empregar esta tecnoloxía noutros eidos, como o control do tráfico ou da marcha nocturna. Los drones vienen equipados con cámara térmica, con cámara HD, con altavoz y con un sistema de iluminación. Estos drones están equipados para poder volar de noche o en cualquier situación. Con la cámara térmica vamos a detectar cualquier punto caliente de noche, cualquier persona, vehículo. Es decir, para temas de seguridad yo creo que es un dron muy interesante y que va a aportar mucho más que el control de playas. Poco a poco iremos incorporando software, iremos estando en contacto con el ayuntamiento para ver todas las posibilidades de implementar software y Os drons poderán contar as persoas nun espazo público e medir as distancias entre elas cunha marxe de erro de entre un 5 e un 10%. Nas praias esta labor reforzarase cos informadores que están en horario de mañá e tarde, recordando aos usuarios a obrigatoriedade das máscaras nos paseos pola beiramar e a distancia de seguridade.